No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Un total de 884 nasas e butróns, 150 metros de artes de enmalle e preto de 300 kilos de marisco e peixe. Este é o balance realizado polos axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Mar, nos diferentes controis realizados nos últimos días por todo o litoral galego. Na ría de Arousa incautaron un total de 307 nasas e butróns que estaban sen identificar, 150 metros de artes de enmalle e máis de 137 kilos de peixe e marisco, sendo un dos operativos máis destacados o realizado no Grove, onde lograron retirar 157 nasas por carecer de identificación e 57 kilos de polvo. Nos controis realizados na ría de Murosnoia, os axentes requisaron 352 nasas e 33 kilos de marisco. Nesta ría o control máis relevante foi o realizado en Punta Aguieira, en Porto do Son, e deu como resultado a incautación de 277 nasas que estaban caladas en zona prohibida e sen balizar, e o comiso de 17 kilos de polvo. Mentres que na ría de Pontevedra os axentes fixéronse con 56 útiles, a maioría nasas, e o comiso de 53 kilos de marisco. A Consellería do Mar sae o paso das reclamacións do xeito en Arousa. O sector pide á Xunta que actúe para mellorar a situación da flota que traballa na pescaría da sardiña. Me sorprende que o sector diga que pida que a Xunta actúe. A Xunta está actuando dende o minuto 1, temos reunións constantes cos representantes do sector do xeito. Todos sabíamos que a sardiña está nunha situación complicada, que gracias ás xestións que se fixeron por o anterior goberno do Estado e o goberno do Reino de Portugal, pois conseguimos que non se metera a sardiña no sistema de taxa e cuotas, sino que se nos aprobara un plan de xestión. Eso significa que os dous estados se comprometían a facer unha xestión responsable. Dende 1 de agosto a flota xeiteira está a faenar despois de que se conseguira a reapertura da pescaría da sardiña. Para a Xunta esta medida é moi positiva, mais aínda tendo en conta as poucas posibilidades de pesca que existen. Os datos que temos fixeron que houbera un peche no mes de xullo. Nós lle solicitamos á Secretaría Xeral de Pesca a posibilidade de pasar as posibilidades de pesca que había para o segundo semestre, adiantalas para o primeiro semestre. Non se pudo conseguir para o mes de xullo, pero sí se abriu a partir do 1 de agosto. Estamos xestionando as pouquiñas posibilidades de pesca que temos e nestes momentos pois a flota do xeito está traballando. Pero a flota teme que a cota non sexa suficiente para traballar durante todo o mes de agosto. Por iso piden un aumento dos límites, xa que aseguran que existe recurso suficiente. Nos vamos facendo un seguimento diario dos datos que nos van aportando, de momento siguen abertos e eu espero que poidan estiralo durante todo o mes de agosto, pero xa digo, temos poucas posibilidades de pesca, si ben temos datos que nos dicen que o ano que ven pode ser un pouquiño millor, porque sí que se está detectando abundancia de sardiña. Quintana recoñeceu que a sardiña é un recurso apetecible e apuntou que o seu departamento intentará mellorar a xestión de cara ao ano que ven. A intención é conseguir que estea disponible para os meses de xullo e agosto, os de maior demanda. A Consellería do Mar vende a aprobar axudas para 80 proxectos de melloras no eido da acuicultura por un valor de preto dos 9 millóns de euros. Estas achegas que se marcan na convocatoria de 2018 e que están confinanciadas co Fondo Europeo Marítimo e da Pesca permitirán mobilizar un investimento global de máis de 27,6 millóns de euros.
Así o sinalou a conselleira do Mar, Rosa Quintana, durante unha visita a unha batea na ría de Arousa, pertencente á empresa Barlovento, dedicada principalmente ao cultivo e transformación do mexillón. Alí a conselleira estivo acompañada pola directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Mercedes Rodríguez, e explicou que todas as solicitudes que cumpriron os requisitos obtiveron axuda. Segundo ela, do mesmo xeito que en anos anteriores, a maioría dos proxectos aos que lle foi aprobada a axuda pertencen ao sector do mexillón. Un sector que, segundo Rosa Quintana, supón máis do 95% da produción total de acuicultura de Galicia, o que reflicte o potencial que ten a miticultura na nosa comunidade. A verdade é que vimos de resolver as axudas de acuicultura do ano 2018, se aprobaron os 80 proxectos cunhas subvencións de 9 millóns de euros que supuxeron unha inversión de 27 millóns largos de euros. Isto significa que o sector sigue estando activo, siguen apostando por a innovación, siguen apostando por as melloras e eu creo que é bo para que Galicia siga sendo a primeira produtora mundial de mexillón. Decimos que somos o 95% da produción de España e prácticamente somos a primeira rexión productora de acuicultura de toda a Unión Europea. O mexillón está nun momento excepcional, eu animo a todos os consumidores a que o pidan nos restaurantes, a que o degusten. Neste sentido, lembrou que Galicia pechou 2017 cos mellores datos de descarga e de facturación de mexillón da última década, con máis de 267.000 toneladas desembarcadas en lonxa, por valor de arredor de 122 millóns de euros. Unhas cifras que supoñen un aumento dun 11% tanto en cantidade descargada como en valor económico con respecto ás do ano 2016. É un importante valor nutricional, pero tamén é un importante valor da economía das nosas zonas costeiras. O ano 2017 supuxo o millor ano da década, tanto en descargas como en facturación, e a verdade é que é unha satisfacción ver que o sector sigue innovando. A batea de Barlovento, visitada pola conselleira, está no polígono Grove C. Está construída con Formex mixto, un material máis resistente á corrosión química e máis axeitado para soportar condicións climatolóxicas extremas. Hoxe vamos a ver unha batea que se construe con un novo material, non é eucalipto, é un Formex, unha sustancia nova, e vamos a ver como funciona, non? As cifras para este primeiro semestre do ano volven a situar o Porto de Muros como o náutico con maior rexistro de tránsitos con 354, seguido do de Muxía con 226 e o Monterreal Club de Iates de Baiona con 214. Os datos facilitados por Portos de Galicia evidencian un incremento dun 9% de media en todos os portos de titularidade autonómica con respecto ao mesmo período do ano anterior, con máis de 2.500 embarcacións. Estes datos confirman a consolidación desta actividade portuaria, que ven mantendo unha permanente tendencia á alza nos últimos anos. Para o ente autonómico, a captación de novos tránsitos é unha das súas principais liñas de traballo, tal e como se recolle no Plan Estratéxico da Náutica Recreativa 2012-2020, que o ente público está a poñer en práctica, destacando tamén as accións promocionais dos portos deportivos de Galicia a nivel nacional e internacional, en eventos de referencia no sector do turismo náutico, como son o Salón Náutico Internacional Gran Pavois, en La Rochelle, ou no Salón Náutico de París, entre outros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A visita do conselleiro de Industria Francisco Conde ás instalacións de Estaleiros Catoira en Rianxo respondía a unha invitación realizada pola dirección desta empresa familiar, dedicada dende hai uns 100 anos aproximadamente á construción e reparación de barcos en madeira. Durante a visita, Conde reivindicou a necesidade de que a construción naval en madeira se convirta nunha industria máis competitiva. É unha mistura entre artesanía e industria que está permitindo que esta asociación e os 20 hosteleiros que conforman parte de Agalcarri
podan manter este legado patrimonial, este legado cultural e tamén, ao mesmo tempo, dar un servizo moi importante ao sector a través da promoción da construcción de embarcacións de madeira aquí en Galicia. Nos últimos anos a construción de novas embarcacións en madeira é menor, polo que a súa base de traballo limítase, salvo contadas excepcións, a reparacións de embarcacións xa realizadas. Sobre todo facemos reparacións e modificacións de embarcación. Antes o máis común para nós era construir barcos e de feito é a nosa pasión e queremos volver a ela. A evolución é inversa totalmente, cada vez se construyen máis embarcacións de outros materiais. Cada vez somos menos carpinteiros de ribeira, eso tamén xoga a nosa contra, é dicir, todavía algo máis que debemos concienciarnos todos é que adolecemos todavía hoxe de unha formación regrada. É dicir, outros países, a pesar de que xa non teñen ningunha carpintería de ribeira en activo, si teñen esa formación. E falo de Suecia, de Escocia e se non me equivoco, de Holanda tamén. Aínda así, nos últimos anos producíronse algúns avances. Un deles se cadra dos máis importantes, un primeiro informe favorable da Dirección Xeral da Mariña Mercante, de cara á consecución dun selo de calidade para a carpintería de ribeira, algo que o sector levaba perseguindo dende hai tempo. Para nós é un paso importantísimo no sentido de que ese amparo da Dirección Xeral da Mariña Mercante nos dé para conseguir unha marca, un sello de calidade de construcción naval en madeira galega. Ese sello de calidad visualiza as embarcacións de madeira como un produto que non debemos ver obsoleto, sino ao contrario, moderno, seguro, de excelentes prestacións e ecolóxicamente sostible. Dende a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, a Galcari, lanzouse tamén unha proposta á Administración, a construción dunha embarcación tradicional galega, un proxecto que xurdiu na propia asociación hai uns anos, pero que quedou paralizado por distintos motivos, un deles a falla de financiamento. Non cabe duda de que o mexillón é un dos produtos estrela das nosas rías. Así se demostrou unha vez máis en Rianxo. Durante a pasada fin de semana celebrouse ali a 9ª Festa do Mexillón, unha cita que organiza un ano máis a Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo da localidade, en colaboración co Concello. Como xa ven sendo habitual, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, non se quiso perder esta cita e aproveitou a ocasión para destacar que a produción do mexillón en Galicia acadou no 2017 a súa cifra máis alta en 10 anos. Non é solamente unha riqueza nutricional, non é solamente unha riqueza cultural, sino tamén que xenera moita riqueza social e económica para as vilas mariñeiras, non? Polo tanto, estaremos todos os fines de semana, eu creo que a seguinte pode ser a Solla, pero bueno, hai moitas. Foron 2 días nos que se repartiron ao redor dunhas 3.500 racións de mexillón. O normal é que nós na nosa comarca teñamos estas mostras de degustación e que sirvan tamén para exaltar o que é un dos produtos estrella da nosa produción e da nosa pesca, da nosa acuicultura. Cun prezo de 4 euros por ración, todos os asistentes desfrutaron das 6 receitas diferentes nas que se elaboraron. Riquísimo todos, mexillóns, bueno, vino, cerveza, todo. Todo. Todo, está vinagreta, empanada de millo, de trigo, croquetas, todo. La gente también es muy agradable y se está bien aquí. Ademais de ser unha cita gastronómica de interese turístico, esta festa tamén ten outro obxectivo. Todo o recaudado cas vendas de racións de mexillón irá destinado como axuda aos fondos do Club de Remo de Rianxo. Durante gran parte do mes de agosto, a gastronomía da Illa de Arousa renderá seus mellores produtos do mar. O Concello celebra a 16ª edición da Festa Gastronómica, que se prolongará do 10 ao 12 e do 15 ao 19 de agosto. Más ou menos a venta uns 70 kilos de nécoras, uns 70 kilos de camaróns, 250 kilos de zamburiñas. Bueno, depois hai outro plato aquí que non está, que é o que fai o Presi, que é a paella, que é a que máis triunfa, que son aproximadamente unhas 1.500 racións no fin de semana.
De navallas consumiremos uns 300 kilos. As previsións son ambiciosas, pero veñen avaladas polo éxito de edicións pasadas. A organización recae no Club de Fútbol Céltica, que recorda que o ano pasado pasaron pola carpa ao redor de 15.000 persoas cada fin de semana. O fin de todas as festas gastronómicas que se celebran neste pueblo pois é un pouco a recaudación para as distintas entidades deportivas que estamos dentro da Fundación Deportiva, pois para, evidentemente, sufragar os gastos de todo o ano, non? En este caso, nós somos o Céltica. Haberá cantidade, pero sobre todo calidade e a prezos moi populares. Os que pasen pola carpa do Xufre poderán degustar unha ampla variedade de elaboracións. Como vos acaba de dicir o secretario do Club, Alex, hai multitud de platos e a festa que máis platos variados ten, porque non se centra solo nun produto como o resto. Tras esta cita, illa seguirá presumindo de gastronomía. A última fin de semana de agosto, a festa da Ameixa Roxa collerá o relevo, organizada desta volta polo Club de Baloncesto Dorna. A 1ª de setembro, a zona de Ribeira do Chazo acollerá a Festa do Pulpo. Do 9 ao 12 de agosto, o Mexillón reclama o seu sitio na gastronomía vilanovesa. A vila celebra a 24ª edición da súa festa do Mexillón e do Berberecho. Dende a carpa do Xardín Umbrío agardan servir máis de 3.000 kilos de bivalvo. O Berberecho o ano pasado estaba máis caro, este ano algún hai, penso que este ano que vai ser máis barato, entonces que non vai haber problema de marisco este ano. O ano pasado había algo tamén de toxina, penso que este ano que xa se ve aí, que o Mexillón está bo, que non íamos tener problema vai haber cantidad e calidad. Arroz, empanada, vinagretas, cabeche, non hai elaboración que se resista. Todos os pratos serán a prezos populares e aínda que a gastronomía é o principal atractivo da cita, non é a única proposta que ten Vilanova para esta fin de semana. Todas as noches vamos a tener actuaciones. Vamos a tener el viernes a Panorama, que es un plato fuerte para abrir en Fuerte la fiesta del Mejillón, y el domingo cerramos con un monólogo de David Perdomo, de la TVG, que va a ser además el pregonero de la fiesta, ¿no? Y bueno, pues eso es lo que hay. Entretenimiento en todo momento, gente por la calle, feria de oportunidades que presentaremos de los comerciantes del pueblo como sempre, e lo dicho. O domingo tralo pregón tamén se entregarán as distincións do Mexillón, que este ano recaen en membros deste sector tan importante para Vilanova. Os tres homenajeados este ano do Mexillón son dúas conserveras, un armador de bateas e bateiro de máis de 80 anos, non? E dicir, as conserveras, xa vamos a anunciar, as conserveras son Conservas Dardo, Conservas Roma e outro é Xaneiro, que foi un armador que fixo bateas e un bateiro moi antigo deste pobo. Para facer aínda máis atractiva esta proposta, o venres 10 de agosto comezarán os concertos incluídos no Festival Rock in Vila. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.